Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Son Simón Rodríguez Armada do Club Karate Mizukami. Meu nome é Álvaro Sánchez e soy do Gym Sport. Son Borja González Puga e son do Gym Sport. Son Mateo Quintas e son do Gym Sport. Bueno, chicos, para vos conseguiros esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos esperabades? Xa me esperaba. Xa me esperaba. Xa me esperaba. Xa me esperaba. Bueno, polo que vemos aquí, de sorprendidos cero. E bueno, chicos, vos que xa sois todos uns expertos neste mundo da competición, creedes que aínda vos afectan os nervios antes de sair a competir ou xa non vos poñedes nerviosos? Eu sí. Por min estou bastante nervioso comezar un kata. A veces sí, a veces non. A veces sí, a veces non. Un pouco. Un pouquiño, claro, sempre están aí un pouquiño presentes. E bueno, chicos, cual foi a vosa kata preferida as que fixeches hoxe? Kankusho. Han Yodan. Kankusho. Empi. E de vir aquí a competir, cal foi a vosa parte preferida do campeonato? Cando me dan a medalla. Competir e participar. Participar, estar con meus amigos e poder sair a competir. Foi participar, estar con meus amigos. Genial, chicos, pues a quen lle vamos a dedicar esta medalla? O meu club. A todos os que me han axudado hasta chegar hasta aquí, incluído o meu club. A todo o meu club do Gym Sport, a meus avós e a toda a miña familia. Os meus familiares e os amigos do meu colexio, todo o Gym Sport. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Gracias. Grazas. Moitas grazas.